ao final, pois, o investimento son 50.000 euros, que creo que nestes tempos son, xa unha cantidade importante, pero eh, son 50.000 euros que se suman aos casi 4 millóns de euros que na anterior legislatura a Xunta de Galicia, xunto eh, co esforzo que fan os eh, concellos que aportan tamén unha cofinanciación, adicou eh, pois a este tipo de actuacións en plazas de todos os concellos de Galicia, ás bueno, veces eh, pensamos en grandes investimentos que son necesarios en obras de moita máis envergadura e non lle damos a importancia que realmente ten actuacións como as deste tipo, neste caso fundamental, como decía o alcalde, pois completo entorno de algo tan fundamental para Cambados eh, bueno, para toda a provincia como é a Praza de Fefiñáns e todo o que supón do punto de vista eh, cultural e turístico, bueno, pois facía falta non só a plaza, sino tamén os seus aledaños arranxalos, e con isto se completa, pero xa digo, se, se suma a moitos pequenos investimentos que se fan en moitas prazas que teñen os Concellos de Galicia e que ao final van pouco a pouco pois eh, e mellorando os entornos onde viven os veciños, que será a razón de ser desta piña de actuación a que se marca a subvención e a súda que se deu o Concello de Cambados. E, aparte, eh, creo que hai que salientar tamén, bueno, pois o que é un exemplo outra vez de colaboración entre administracións. O sea, agora estamos visitando como quedaron as obras desta praza, pero non son máis que o remate dunha actuación, non o remate, porque, pois, como o alcalde, eh, haberá que seguir intentando, bueno, pois, completar o entorno e a decentar todo o entorno da Praza de Fefeñás, pero bueno, eh, agora mesmo eh, fixemos esta visita onde vemos que o camiño xa viña de antes e eh, se foron arranxando aquí coa xuda da Diputación, coa, da Xunta de Galicia, perdón, pero todo o anterior coa colaboración da Diputación para, bueno, pois que ao final consigamos que eh, pues todo este acorde coa praza que rodea. Por tanto, outro exemplo máis onde nos ponemos de acordo das administracións, colaboramos con o mismo fin e sin ningún problema, senón todo o contrario, vamos conseguindo o objetivo.